se existira esa Galicia. Vos sodes, mozos, mozas, e tedes as mesmas preocupacións. O feito de estar aquí xa non é pouca cousa. Xa sei que os agoreiros dicen que aquí non se pode estudar, que só poden estudar os ricos. E, sin embargo, a realidade contrasta de que as universidades galegas teñen as taxas máis baratas de toda España. Moito máis baratas que onde gobernan os socialistas, aínda que gobernan en poucos sitios. E moito máis baratas que onde gobernan os nacionalistas. Incrementamos as bolsas, a resposta é que sí. Conselamos as taxas, a resposta é que sí. E, en consecuencia, teño que decir que sí que se pode estudar. Se pode estudar nas universidades galegas, nos campus galegos, nas facultades galegas. Se pode estudar, sin ningunha dúbida, con intensidade e con facilidades, sempre con dificultades para as familias, pero con máis facilidades que na maioría das comunidades autónomas de España. E tamén, por suposto, hai xentes, os agoreiros, que dicen que Galicia non ten futuro, que é unha terra que non ten futuro. E eu me pregunto, pero é que acaso non ven a enerxía da xente moza que hai en Galicia? Porque acaso sería posible cadrar as contas públicas se as familias galegas non tuveran como un dos principios da súa propia organización cuadrar as contas familiares? Acaso sería posible intentar baixar o paro se non fóramos unha sociedade de mulleres e de homes traballadores? Acaso sería posible levar unha política á rúa se a rúa non nos entendera? Acaso non sería posible pensar que a política ten que ser o normal do que ocorre na rúa, porque é a rúa a que decide os políticos que fan política en cada momento? Consideran que ese sistema pois beneficia a unhas e o financiamento, deixar unha porcentaxe de financiamento para os resultados, me parece que implementar no sistema económico. A Galicia da época, a Galicia do momento, entendeu que había que descentralizar as universidades. Mira, de certo que o que está ocurrindo no Parlamento, no 2009, realmente o 1 de marzo, fecha o certo que ante o ano 89 había unha única universidade. É certo, había unha escola de arquitectura. Cando leemos as intervencións de alguna vez, pero non é en ningún caso a Galicia real. Amigos, a Galicia están sempre contra o Partido Popular.